Mariscadores de Aguiño colaboran na localización e retirada de residuos mariños na zona das Illas Atlánticas no marco dun proxecto entre o Colexio de Biólogos de Galicia, as Illas Atlánticas e a propia Confraría de Aguiño. Os mariscadores de Aguiño participan xunto ao Colexio Oficial de Biólogos de Galicia e o Parque Nacional das Illas Atlánticas na limpeza de residuos dos fondos mariños na zona das Illas Atlánticas. Nesta liña, a Confraría acolleu a presentación dunha guía de boas prácticas, intentando concienciar a todas as persoas na importancia de coidar o mar. A idea coa que nace este proxecto en Aguiño é que se estenda ao resto de Galicia. Tentar promover para que a xente o que son as basuras marinas ou as basuras que veñen de terra para intentar recollelas e sobre todo localizalas antes e intentar promover esta toda a ría e incluso a todo Galicia, podendo ser ou ampliálo. A idea de empezar o proxecto é para que concienciar o resto da xente e ao mesmo tempo empezar tamén, claro, porque alguén ten que empezar. O que é o proxecto en sí basase en primeiro unhas charlas de concienciación para que a xente vexa de que vai o problema en sí, que é moi grave a nivel mundial, non solamente a nivel gallego. Despois disso, facer unhas jornadas de limpeza, primeiro sobre terra, sobre as Illas Atlánticas neste caso, sobre as islas e despois tamén nos fondos marinos, no cal nós estamos un poquinho acostumbrados porque non nas basuras que vemos, senón en traballar ali, a zona que realmente nos importa a nós, que nos importa toda a zona de pesca, é para traballar nelas. Lógicamente queremos traballar nelas limpas para que estean na súa debida pureza as aguas e que estea o produto como Dios manda. Entón, o traballo consiste en facer unhas jornadas de limpeza submarina, por así dicilo, que a nosa xente, un grupo deles, para quitar o que os sitios de localización que teñamos para quitar o que é as basuras marinas. Tal e como explicou o patrón maior de Aguiño, o liso chega ao mar dende embarcacións, pero tamén dende terra. Entre os mariñeiros hai cada vez máis conciencia de recoller os plásticos e as redes. Hai temporadas que según o inverno, según o verán, pode vir máis desde fora, desde alta mar hacia dentro, e despois, sobre todo, moito ben de terra, está claro. Sabemos e localizamos que as basuras de terra están ao día, porque antes podíamos, como hai 20 anos ou 30, podíamos falar ao mellor dunha basura de que salía moito do mar en sí, que era falando das embarcacións. Pero é que a mentalidade agora mesmo das embarcacións cambiou de ser un 80% de pasar de todo, por así decirlo, ao contrario, o 80% de preocuparse e de ver que o tirar a basura ao mar, sea botes, sea plásticos, que é un atraso para a súa salud e ao mesmo tempo para a súa economía. José Antonio Santamaría explicou como o liso presudica aos mariñeiros, pero tamén de maneira indirecta ao resto de cidadáns. Ademais das xornadas técnicas, os mariñeiros de Aguiño colaboran en xornadas prácticas, realizando labores de mergullo para retirar o liso dos fondos mariños.